Esta mesa que propoñemos é basicamente para debatir sobre o futuro desta fortificación a que estamos debatir, poñer sobre a mesa ideas sobre o futuro uso e mantemento desta fortificación. Este forte, como estuvemos explicando estes días sobre a súa historia, a súa importancia, a súa relevancia por aí, foi recuperado físicamente como fortificación, como estructura, como edificio no ano 90-91, sendo alcalde Eduardo Gutiérrez, e con un proxecto de rehabilitación de Ernesto Cruzado. O edificio recuperouse en ese momento, no ano 90-91, e a memoria histórica, o periplo histórico do forte, os viñemos recuperando especialmente o ano pasado con a conmemoración do 400 aniversario da construción do primeiro forte, co cual xa temos o edificio e a súa historia bastante ben recuperado e documentado. Agora chega probablemente o máis difícil e o máis importante, que é darlle continuidade a todo isto e pensar ben que podemos facer para manterlo e para darlle o mellor uso posible. E iso é o pilar básico da charla que pretendemos poñer hoxe sobre a mesa. Acompáñame na mesa Farruco Graña, na súa triple condición de docente, de presidente da Agrupación Cultural Francisco Lanza, a agrupación cultural máis importante coido de Ribadeo en estes momentos, tanto en cuanto a actividade como a integrantes como a historia. Begoña Sanjurjo, concelleira de Facenda, Cultura e outros Igualdade. E Roberto, tamén dedicado a docencia un montón de anos, profesor de, creo que varios dos que estamos aquí, amplo conocedor da historia de Ribadeo e que non falta ninguna actividade cultural. Ben, entón, independentemente dos que están na mesa, calquera dos que estades aquí presentes, podedes intervir no momento que queirades e aportar as vosas ideas, Ese é un pouco o planteamiento desta mesa. Entón, vamos a empezar con ese primeiro punto fundamental sobre o que queremos tratar, que é propostas de futuro para o Forte de San Damián. Temos o edificio, temos recuperado a súa historia, temos unha pila de documentación, xa sabemos o que pisamos e está en unhas condicións extraordinarias. Entón, a partir de aquí, cual é a idea? Hai unha proposta inicial que xa está máis ou menos en marcha de facer un centro de interpretación aquí, pero son cousas que temos que analizar con moito detemento. Entón, esta primeira cuestión xa a lanzo directamente a Farruco Graña, además de na túa triple faceta de docente, presidente da Agrupación Cultural, escritor, que no orixen, e tamén como concelleiro de Cultura durante varios anos no Concello de Ribadeo, douche a palabra para que nos comentes o que ideas, propostas, reflexións sobre ese posible futuro deste forte. Moi ben, moitas grazas. Boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas á organización por convidarme a participar. O reto é importante e é de relevancia porque se unha cousa me quedou clara, son xa 25 anos establecido en Ribadeo, xa teño experiencia, sumo canas, a parte das físicas, pois xa vai tendo unha perspectiva considerável do que é Ribadeo, do que significa e do que significa este forte. Nos anos 90, cando vivía en Oviedo e atravesábamos a Ponte dos Santos no Alsa ou xa despois en coche particular para ir para Oviedo, víamos esta referencia a este espazo e dicíamos, empezamos a preguntarnos que era, buscamos información e lendo a prensa galega aló, pois xa tomamos nota de que se empezaba a recuperar, etc. E quedoume clarísimo que é un fito no que é a arquitectura civil ribadense e no que é a vida cultural de Ribadeo. Así mesmo quedoume tamén ben claro unha vez que primeiro como un cidadán máis viñen aquí, teño un gratísimo recordo da actuación de Kiko Cadaval ali na entrada abrigadiños, que o Nordés xa empezaba a visitarnos, pero unha actuación preciosa, outras que houve aquí da banda e outros contacontos, en fin, é unha paraxe ideal. Que ocorre? Que agora que xa está ben definido o
o que a súa historia, está ben definido que é o que podemos facer con el e, sobre todo, con esa vocación de facer do Forte un centro de interpretación que tanto serve para referirnos ao propio Forte como baluarte defensivo, como, por extensión, falar da actividade comercial do Porto de Porcillán e tamén, que estás recuperando excelentemente a partir das túas achegas, que cada 2 ou 3 días ou ás veces cada día nos faz no teu muro de Facebook e en distintas charlas que impartes a actividade dos estaleiros. Pode ser, e está gañando peso, o referente básico, o centro de interpretación. Eu creo que unha infraestructura como esta, ca paraxe natural na que nos atopamos, pódese tamén aproveitar para outro tipo de actos, sempre e cando non condicione a fundamental que penso que debe ser a referencia da historia de Ribadeo e do baluarte defensivo en sí e da actividade comercial do Porto de Ribadeo. Se fora o caso que fora haber algún tipo de actividade privativa no sentido de particular porque alguén solicita o espazo para facer algún tipo de acto, eu creo que habría que ter moito tino, moito cuidado e evitar que se poida deteriorar tanto físicamente como tamén corporativamente. Non me parece moi axeitado que se poida identificar o local con unha festa sen máis. Outra cousa é que despois de determinados actos rituais, como pode ser un casamento ou outro tipo de actos semellantes, se pudera autorizar e sempre de forma controlada e ben regulado o uso. O fundamental para min ten que ser o que acabamos de expoñer. Centro de interpretación ben compatible con outro tipo de actividades, porque sendo como é amplo local, sendo como é, ademais, un lugar gorentoso, a ver, calquera persoa de Ribadeo, calquera persoa que pase aquí un mes, 15 días, a ver cantas veces non fixo o paseo ben sexa ata a Vilabella e, por extensión, ata o Muiño das Aceas, ou, en sentido inverso, cara ao faro de Illa Pancha. É que é a mellor terapia, e para os que estamos aquí todo o ano, para todas as persoas que pasamos aquí todo o ano e que por momentos necesitamos relaxar, que mellor relax que facer este paseo. E outras veces toca por Vilaselán e Piñeira. A min gustame decir máis que Anchas Castilla, eu agora xe digo Anchas son Vilaselán e Piñeira. E ademais se nos gorece un pouco do nordés según a zona pola que vai e as casas que hai, pero isto tamén. Entón, nese sentido, ter aquí unha exposición e poder decir, vou dar un paseo, e parte do paseo, unha hora de paseo e outra hora ou hora e media para ver a exposición que hai aquí, se fora o caso, está ben. Hai que ser realistas tamén, porque se falamos de facer isto un centro de interpretación, iso implica que ten que estar dotado de persoal. Sí, me permito interrumpirte como moderador en este caso. Nada. Porque precisamente, sí, desde logo, a proposta de facer un centro de interpretación é que temos todos máis ou menos sobre a mesa. E aquí xa vou trasladar a pelota a Begoña como responsable de cultura do Concello. Onte mismo na conferencia que deron Yáñez e Hermida, falaba Yáñez con a súa experiencia durante 40 anos como xefe do Servicio de Arquitectura e Mantemento da Diputación da Coruña, que claro, era relativamente fácil, e el estando na Diputación, conseguir financiamento para facer centros de interpretación é relativamente fácil, pero que moitas veces se convertía en un dardo envenenado para os propios concellos, porque decía, eu desde a Diputación é relativamente fácil conseguir unha financiación para facer un centro de interpretación en determinado concello, pero os 6 meses, ou incluso antes dos 6 meses, me están chamando o concello e me están dicindo, me acabas de meter un problema importante, porque ahora temos un centro de interpretación aquí maravilloso e non temos capacidade no concello, nin para dotarlo de personal, nin para facer o seu mantemento axeitado, e iso que me está creando un montón de críticas, porque temos un centro de interpretación maravilloso que está pechado. Entonces, aquí traslado o asunto a Begoña. Vamos a poñernos en un futurible. Conseguimos a financiación, de feito hai un proxecto, un anteproxecto para facer aquí un centro de interpretación, e temos aquí un centro de interpretación maravilloso que todo o mundo quer ver. Como podemos afrontar, que solucións temos, que alternativas hai, de que maneira podemos xestionar ese hipotético centro de interpretación no futuro maravilloso, que seguro que se o montamos será maravilloso, pero para que poida estar aberto, se pode atender, quen queira o poida ver e manterlo. Como podemos facer eso? Bueno, que este funciona, creo, non? Este funciona. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, primeiro, eu tamén son docente.
Non o dixe. Porque docente non sei que, docente non sei que. Perdón. Eu, antes de ser concelleira, son docente. Pido humildemente perdón. Aceptadas as disculpas. Bueno, vamos ao que nos toca. Bueno, eu creo que tiña aquí, que era que estaba buscando no móvil, a foto que subiche tú do outro día, da razón da donación ao Concello, a todos os ribadenses, ese decreto... Do ano 67? Sí, do ano 67, xa non me querer saber. Decreto 11 de maio por el que se entrega al Ayuntamiento de Ribadeo el inmueble verificado en dicha localidad denominado Castillo de San Damián, con el fin de dedicarlo a la expansión del turismo en la ría de Ribadeo. Vale, a expansión do turismo entra todo, entra tamén en un centro de interpretación, evidentemente. Esa idea é a que temos todos en marcha, ¿no? En principio. Para min ten dous retos importantes. Unha, o personal, dotar de personas que atendan a tal, e outra, conseguir atraer aquí a xente, porque tampouco podemos ter o personal aquí mirando para as paredes. E todos temos, ainda comentamos tú pola mañá, todos temos, ahora mesmo hai unha exposición moi digna, pero pouca xente entra a vela, pouca xente entra a ver como é o forte. Está moi ben, desbrozamos, iluminamos, facemos exposición, non sei que, pero a xente non chega aquí. Por que? Eso é un reto impresionante. Empezando polos colexios, que falamos miles de veces, e podemos invitalos e reinvitalos e volver a invitalos hasta 100 km a redonda. Mellor ven antes un de 100 km a redonda que un de 100 metros, pero non veñen, non se chegan. O sea que, cando entremos no tema do centro de interpretación, temos que conseguir tamén divulgar o suficientemente ben como para conseguir que veñan. Eu creo que son dous retos importantes, ter o persoal e que o outro persoal veña a verlo. Empezamos por o proxecto GALP de ahora mismo. Para poder ter o persoal, unha das opcións é unha vía que ten a Xunta, que desde que tes o museo e tú demostras que tes un museo, digamos, que vale para enseñar, hai algunha maneira de que a Xunta che axude a ter ese persoal que o atende. Pero para ter ese museo temos que primeiro facer o proxecto museístico, e neso empezamos con esta primeira parte desta GALP, de 180.000 euros, que incluye jornadas de divulgación, unha parte que será a seguinte da ría na que está o do Galeón. E no do Galeón tamén levamos unha parte de realidade aumentada que vai ir dentro dese próximo museo. Entón hai que primeiro ter o museo para despois conseguir o persoal. Eu creo que o reto máis importante é o persoal que veña. Temos que conseguir que a xente veña aquí. Bueno, e venen adultos, pero... Un pouco tamén por dinamizar o debate, ¿no? En cuanto a visita. Si é certo que, por exemplo, durante os veranos que estuvestes desde o Concello facendo un esforzo, me consta, por facer visitas guiadas semanais e tal, hasta onde eu teño conocimiento, se estou equivocado me corrixides, pero hasta onde eu teño coñecemento, as inscripcións de xente para facer esas visitas guiadas era moi baixo. Sin embargo, eu teño vido aquí centos non, pero dúcias de veces entrar, deixar a porta aberta e entra xente. E en 15 minutos ter 50 personas aquí. Entonces, reflexión que me plantearía eu. Estamos facendo unha serie de visitas guiadas que están, entre comillas, fracasar é unha palabra moi fuerte, pero non está tendo a repercusión que debe haber. Ven 5 ou 6 personas. En cambio, cando facemos unha xornada, entre comillas, de portas abertas, aquí non se cabe, o sabedes por experiencia, que é así. É certo que ven xente do todo pelaje, hai xente que se dá unha volta e sigue dando o paseo hasta Faro, hai xente que entra e se lee os paneles de arriba abaixo. Entonces, esa flexibilidade é a que eu creo que lle temos que dar a xente. As visitas guiadas, baixo o meu punto de vista, o que fan obligan a unha rigidez que a xente non quer. A xente quer, se dá unha volta e se me interesa sigo e se non me interesa me vou. Entón, habría que buscar un sistema, digo eu, que permitira que irase de unha volta. Claro, pero sería un museo para o tempo de lecer, digamos, para os brau. É que, a ver, facer un planteamiento de ter unha apertura permanente de lunes a sábado ou de martes a domingo eu non me plantaría. Ahora, por exemplo,
a apertura mínimo, ainda en temporada baixa, sábados por a mañá, domingos por a mañá, pero non con visitas guiadas, portas abertas, e xente que entre e que faga a visita que a él lle apetezca, darse unha volta ou ler os paneles, ou incluso algo que moi económico, que é tan sencillo como un audioguía a través de códigos QR, teléfono, joder, que interesou, estou en este tema concretamente, os galegos, non sei que, e me conta aquí todo o rollo. Se necesitar un guía, si ten que haber unha persona aquí, pero non estamos falando de unha dotación para abrir isto todos os días e a todas as horas, pero sí, no verano igual, sí, serían cousas a plantear. Pero o que decías tú, o reto de traer xente aquí, a min ese reto, por a experiencia de xa varios anos vindo aquí, non me dá absolutamente ningún medo. Se permites un momento, por eso eu quería insistir na idea de que reducir as instalacións do Forte de San Damián a un centro de interpretación pode ser perigoso, porque pode quedar xente fora, no sentido de que igual non se lles fai atractivo, que sí que o é per se, pero non se lles fai atractivo ir ver un centro de interpretación, pero sí que poden aproveitar ao mesmo tempo que veñen ver unha exposición, pois de paso, se hai paneis explicativos, se hai códigos QR, que está moi ben pensada a idea, sí que pararse un pouquiño máis. Eu lembro, para min a exposición, e que me desculpe a xente por cuestión de gustos, porque se falamos de exposicións, a cada quen gustaría máis esta ou aquela según o motivo da exposición, pero cando foi a exposición de Ruth Matilda Anderson, eu lembro que ademais un pouco xogáramos ca idea de e hai 3 fotos de Ribadeo a ver se sabe de que casa son ou de que familiar son e a ver se pode aparecer algún deste, calquera anécdota que sirva para chamar a atención, e a xente veu, pero ao mesmo tempo tamén viu. Agora, cos paneis informativos que hai xa, compatibilizar, sendo a esencia do Forte de San Damián nestes momentos, o ser un centro de interpretación, compaxinando con actividades deste tipo, sí que podes chamar a máis xente. Ou si tamén podría ser interesante de cara aos centros educativos intentar preparar algún material didáctico que se dé a razón de ser. Eu hoxe pola mañán e en algúns ocasións cando leo algunha entrada túa no muro do Facebook estou pensando ciencia, tecnoloxía e sociedade, actividade comercial de finais do século XIV, o círculo hanseático, estou pensando nas viaxes de ultramar, o ano pasado a charla que comentábamos antes, Roberto, sí, a charla a de Isabel Zendal, non a anterior, sobre o Galeón de Manila, que foi interesantísima e era o xermolo xa da actividade comercial da economía global, era un xermolo básico, pero quen di iso, escoitándote pola mañán falar e tamén a Patricia falando da actividade dos estaleiros, en tecnoloxía cabe perfectamente aí tratar ese tema. Evidentemente, todo profesor e toda profesora sabemos que o ano non dá moito de sí, que hai moito que apretar, pero sempre pode quedar un momento para un día tratar un tema e con unha unidade didáctica preparada e atraer a atención e planificar a visita. E nese sentido, os centros educativos claro que se deben invitar. Precisamente estás poñendo sobre a mesa a terceira pata do banco que eu quería tratar, e aí xa me vou contra ti, Roberto, porque además ainda non interviche, que así como decía Begoña, que non me dá ningún temor o feito de como vamos a ser capaces de atraer a xente, porque estou convencido que isto, os fines de semana aberto, entrada libre, isto ponse a tope. Si puderas ser unha forma de, habría que ver tamén a súa viabilidade económica, porque claro, anches Castilla, abres as portas, bueno, pero isto ten uns gastos, ten un mantenimento, todas esas entradas libres, habría que, valorar tamén a parte económica, de como se financia eso. Pero en cuanto a atraer xente, si, aquí estou convencido que a atracción da xente está garantizada, pero un sector que eu vexo que non somos capaces de atraer xente joven e por parte dos colexios. Eu teño mandado un montón de mensaxes, correos electrónicos, chamar por teléfono a jefes de departamento de distintos institutos ofrecéndome facerlles visitas guiadas adaptadas ao nivel dos alumnos e tal, e a resposta sempre foi e de feito as visitas de colexios aquí son mínimas, por non decir que prácticamente nulas. A mí só me consta
aquí unha visita de un centro de educación de Loctudy, de uns estudantes dun intercambio de Loctudy. E é curioso que estudantes de educación de ensinanza media de Loctudy estuveron aquí e saben un montón do Forte de San Damián, e seguro que se lle preguntamos a estudantes da mesma edad do Instituto de Ribadeo, igual nin siquiera pisaron o Forte en ninguna ocasión. Vicente, Roberto, a continuación doche a ti ou se é... O Colexio de Monforte estuvo tamén de visita aquí. Vale, pois o desconocía, pero alégrome de que sea así. Roberto, por favor, que podemos facer para traer a xente joven aquí para que o colectivo educativo se implique? Que estamos facendo mal ou que están facendo mal no colectivo educativo? Ou estamos todos facendo algo mal? Que podemos facer? Antes de nada, boa tarde a todos. Falar o último ten ventaxas e inconvenientes. A ventaxa é que sei de que falaron todos. O inconveniente é que moitas cosas xa están ditas, non? Por tal, e tenemos por aí. Eu quería empezar con algo moi importante, porque eu, por a edad que teño, vivín todas as vicisitudes dos anos 50, finais dos 50, 60, 70, o que era isto, non? Nosotros pequenos chamaban no 59, 60 o Castelo dos Mouros. Aquí había un montón de berzas e outras cosas dentro, un montón, e vir a praia do lado a bañarse os domingos, que era o día de descanso pola tarde, de comida e merenda, os eucaliptos. Destes en adiante, o feito máis importante que se fixo foi no 95 con a rehabilitación, sendo Eduardo Gutiérrez alcalde e Ernesto Cruzado que fixo a rehabilitación. Van 30 anos. Si, van 30 anos. Van 30 anos. Nestes 30 anos, xa como notario, neste caso, eu podo dicir que sempre fomos a mellor. A Roma non se chega nun día, pero sempre fomos a mellor. Entonces, a iso hai que sumarlle algo moi importante, desde o meu punto de vista, no? Que é o entusiasmo. O entusiasmo. Antes de entrar no plano educativo, que vou entrar despois, pero no entusiasmo. Eu teño un que aquí sobre a marcha está pensando nel, seguro que moitos dos que estades aquí, e permitide que vos tutee, Ramón Núñez Centella. Ramón Núñez Centella, o Moncho Núñez, imaxinou, diseñou e incluso dirixiu, aquí non sería o caso, porque Alberto Batastal ten que fazer sin encima estar a eso, non? Pero dirixiu na Coruña a Casa das Ciencias, a Domus e o Acuario en Finisterre. Nada máis e nada menos, Empezou de cero. Xa sabemos que era unha cidade moi grande. Tamén aquí tuvo un alcalde que estuvo sempre moi interesado, pero aquí os alcaldes que vayan pasando tamén ten que estar moi interesados, como foi Paco Vázquez, non? Meterse de cheo, pero tamén é o autor do Plan Museológico do Museo Nacional da Ciencia e da Tecnología de España, que dirixiu desde 2008 hasta 2013. Dotoulo de proxecto, contido e actividades, e fixo a primeira sede na Coruña, como é lógico, vivía na Coruña, ou está felizmente xubilado, retirado de todo eso, e dedícase a outras cosas máis importantes para ele, que son a gastronomía, a cociñar e investigar sobre eso. Dito eso, que quero dicir? Que está aquí Alberto, neste caso, foi o dinamizador de todo isto. Sempre se falou do Forte de San Damián, do Castelo de San Damián, pero a persoa que entrou de cheo, non no batiburrillo de dicir, sí, porque pasaron os ingleses aquí, en talán, en cual, non sei, non. Foi ás fontes primarias. E eu, desde o meu punto de vista, claro que me dedico á historia, e foi a miña profesión durante 42 anos, é que, o que dixe Patricia, eu estaba me derretindo de gusto como estaba a dizer Patricia, e está pendiente da tese doctoral aínda. Son documentos constantemente. E o que hai por aí na casa de Íjar, en Zaragoza, e o que hai por todas partes. De que partimos? Por que falei de Ramón Núñez Centella? Empezou con entusiasmo. Ao principio non había nada, simplemente era que machacaba. E mirade o que xurdiu na Coruña, xa sabes que son 200.000 habitantes, o que queirades. Pero en Ribadeo tamén houve un xermen. Este xermen está con Alberto. Hai que continuar con el porque o que efectivamente tirou e tira, esperemos que siga tirando, porque cada un tiene algunhas cousas. Cal é a parte dos concellos? Pois a parte dos concellos, os concellos que funcionan relativamente ben, son que hai uns planes directores, e cada unha corporación é substituída por outra democráticamente, pois a que ven detrás ese plan director, se está ben feito, continúa con el. É dicir, aquí non é arrogarse o triunfo, dicir, é meu ou é do outro, é de todos, E bendito, pois, o que pasou, por exemplo, ahora,
Cando hai unha loita directa por as eleccións municipais, falo da municipal que é a máis próxima, non? Todo o mundo tira para sí, e é lógico, cada un ve a perspectiva desde o seu punto de vista, e todos se enriquecen. Pero no día a día temos a tendencia a pensar, os ciudadanos, os seres humanos, de que o meu é o mellor. E que os outros, todos os defectos están nos outros. Cando pasan anos, falo de 30, 40, 50 anos, resulta que nos damos conta de que todos foron importantes. Absolutamente todos. Eu vivín o descrédito de Adolfo Suárez. Por eso falaba da miña edad, non para presumir dela, senón que estuve, non? O descrédito de Calvo Sotelo. O descrédito de Felipe González, ganado tamén a pulso. O descrédito de Aznar. O descrédito de Zapatero. O descrédito de Rajoy e o descrédito de Sánchez. Pero se miramos para atrás, resulta que Adolfo Suárez non era tan malo como parecía. Calvo Sotelo, pois a nadie se escapa hoxe que foi o intelectual máis importante de todos os presidentes de gobernos que houve hasta este momento. E que fixo cosas importantísimas. É que non é momento de discutir delas, non? Todos fixeron. Entón, se aquí acertamos, e hai ese xérmulo, como dicía antes o de Ramón Núñez, que aquí tamén temos un xérmulo, pois, por que non vamos adiante? Está magnífico o entorno. Hai que buscar o contido. Pero eu aí xa entraría nunha cosa moi importante. Dicía Fraga, en algún momento que interrumpiron no Parlamento, sobre os coñecementos da xente, el, como botaba que eran os exabruptos, pero son exabruptos que, se se entenden no seu momento e se aplican ben, dices tú, pois non estaba tan desencaminhado este home. Un día algo lle preguntaron, non sei o que, e dixo el, sí, tamén viaxan as maletas. O el o que quixo dicir, pensaron que estaba chamando maleta o que estaba á frente, non? E o que quixo dicir é que hai que viaxar, pero hai que observar e hai que ver. Entón, aquí quero chegar. En toda Europa, viaxando, e eu, do que máis coñezo, é Inglaterra, pero casi toda Europa tamén, os museos e os centros de interpretación, moitos deles son de microhistoria. Hai un gusto por a historia local. Por a historia local. Entón, aquí, aplícome que todos somos docentes. E como vou tirar contra min, aplicamos moito a historia universal, a historia nacional, pero deixamos de lado, quizá porque os programas son moi densos, porque non nos dá tempo, porque sempre temos esas cousas, non? E deixamos de lado o entorno cercano. E a historia é nosa, os nosos antepasados, os que estamos aquí e os que van vir no futuro para cá. Ese é o inicio da historia. Se sumamos todas esas partículas, todos esos átomos de historia, son os que dan a historia nacional, a historia galega ou a historia universal. Ni máis ni menos. Patricia por a mañá falaba, no, é que cando falamos de Ribadeo, repetiron un montón de veces. Claro, se eu penso que é asturiana, digo, mira como tira para Asturias. Sin embargo, le decía, no, cando falamos de Ribadeo, a Veiga, Castropol e Figueiras. Pero é a ría de Ribadeo, que tampouco hai ningún inconveniente. Ahora, que Patricia queda a ría de Ribadeo para Río, firmoxe ahora mismo, elévala, pero non vamos a levarla, esas son tonterías, non? O que sí é importante é que Patricia traballa científicamente. E máis, layóse pola mañá de que en algúns lugares non se detectou, non se fixo unha testa como tiña que ser, e gracias a Alberto en algún momento pode facer, pero non científicamente. Eso por un lado. Por outro, a parte educativa, a parte nosa. Como é posible, e non estou culpando a naide, como é posible que o 1000 e pico de alumnos que temos en Ribadeo, non solamente de Ribadeo, sino dos concellos de Barreiros e de Trabada, o profesorado, e sobre todo os que nos incumben os de historia, non traigamos os nenos a recorrer as calles, as ruas de Ribadeo, a muralla, falarlle da biblioteca municipal, falarlle da arquitectura indiana, falarlle de economía. É un fallo noso, é un fallo educativo. É un fallo educativo, clarísimo, clarísimo. Non estou culpando a naide, o que estou intentando é dicir que eso hai que cambiarlo. E digo outra cousa de tendencia, que aquí hai algún que foi Manel, podo falar de Manel. Manel foi director de instituto, pero tamén sabe que na vicedirección, porque tamén foi vicedirector, verdad?
A principio de curso, en setembro, hai que empezar xa a cadrar fechas, datas de saídas. E as saídas que son? Vamos ver o musical a Madrid, vamos ver a sede do Parlamento Asturiano e o Parlamento Galego, vamos a ir á sede de Voz de Galicia, vamos a ir pois, ao Museo de Lugo. E todo o profesorado de Galicia, Asturias, a parte de Castela e León próxima, ou incluso Cantabria, a principio de curso teñen que casar todo eso. Si teñen atractivos, por eso non estou de acordo en parte con o que estabas dicindo. Estou de acordo, pero digo que eso pode ser cambiar. Hai moito profesorado implicado que se lle das pautas, dice, eu estou cheo xa de ir todos os anos a ver o Parlamento Asturiano, o Parlamento de Galicia. Quero innovación. Pero para ter innovación temos que ter algo aquí atractivo. E de momento ainda non o temos. Estamos camiño delo. E outra cosa moi importante. Eu estuve no mes de setembro, non podía faltar. Eu vou recorrendo puntos ao longo da miña vida hasta onde chegue, e onde eles foi con un meu fillo, un dos meus fillos que vive en Inglaterra, en Londres, a ver o búnker de Churchill. Como non vamos a ir? Porque pasa que cada vez hai que ir a un sitio e a outro. Ali está toda a vida de Churchill desde 1939-1945. A súa cama, o seu despacho, os seus puros, os radiotelegrafistas, os mapas de todo o mundo, os orixinais, os orixinais. E moitos bonecos, tampouco son tan caros. Dicir, entras ali, e por suposto, moita tecnoloxía. Pantallas, QRs, que non fan falta, porque a cantidad de información que hai ali, claro, é a Segunda Guerra Mundial. Pero aquí tamén hai cosas importantísimas durante moitos séculos. Eu vexo que o Concello, desde fai moitos anos, fai o Ribadeo XVIII. E hai xente así constantemente mirando. Van as guías contando para un lado e para outro. E a xente ensimismada. Se lle dices a xente, como Naomi, e dice a xente que no século XVIII, a finales do XVIII, había un montón de cónsules en Ribadeo, e dice, cónsules, claro que había cónsules. Pero se fala de Ilustración, e se fala de Ibáñez, ou se fala incluso da Banco do século XIX, e das dúas grandes navieras como a de Casas e como a de Bengoechea, por que fracasa as navieras en Ribadeo? Porque cando morre Martínez Marzo en 1900, os seus herdeiros heredan a súa fortuna, pero hai que reconvertir os barcos de vela en barcos de vapor, é dicir, hai que revertir o capital que acabas de heredar para volver a crear riqueza. Non, o que fixeron foi facer o que se facía no século XIX, vivir de rentas. Heredamos as terras, é cómodo, encima deron feito, e venga a vivir. Claro, hasta que chega o Crado 29, e chega despois a quebra do Banco de Casas, a Guerra Civil, o que pasou a continuación. É dicir, vamos pasando por etapas que é unha historia formidable. Se temos un centro de interpretación, decídeme que os de Carballo non existirese vida rival pasar un día e ir a centro de cultivos marinos ao mesmo tempo. Estou seguro. Ou dar un paseo por a ría. O que hai que ter é pois, traballar nesas ideas, ten que haber un motor con moito entusiasmo, que eu creo que o entusiasmo te do ti, e que además machacas a todas partes, como ten que ser, e además conciencia. Porque claro, aquí falábase moito, parece que a Torre das Cabanas estaba, parece que a sede do Obispo Cibeira estaba, non, chegou Alberto un momento determinado, e claro, donde dicía Diego, ahora dice Diego, porque hai un documento, e resulta que Patricia, cando leí o documento pola mañá, eu estaba regodeando, porque dixen, ai, que gusto dá ver estas cosas, e además ali na pantalla o documento. Como é posible que os alumnos de bacharelato, ou os máis pequenos, hai que adaptarles pedagógicamente, ou que nada máis que eso? E como non vamos ter alumnos? Ao principio quizá non, pero vamos ter centos de alumnos, Alberto, vamos ter miles de alumnos.
Sí, non contestas máis. No, sí contestas máis, sí. Por supuestísimo, estou de acordo contigo en todo o que dixeche, tes toda a razón, e eu estou convencido que se montamos un centro de interpretación digno, estou convencido do seu éxito. Outra cousa despois será gestionarlo, dotarlo de como funcionar, que personal o ten que atender, que horario ten que ter, como se financia, eso. E é que además temos en Ribadeo, non temos que ir moi longe. Eu tiña por aí un planiño que iba a enseñar, pero un planiño con centros de interpretación solo na comunidade galega. Durante os últimos 10 anos, xa non me vou ir moito máis para atrás, inauguráronse dúcias de centros de interpretación en Galicia. Centos, igual non, pero moitísimos centros de interpretación ao largo e ancho de Galicia. Están a inmensa maioría deles a día de hoxe están pechados e destrozados e abandonados. E non me quero ir a exemplos de fora. Temos un exemplo en Ribadeo, a Casa da Ría en Santa Cruz. Seguro que se fixo habría un fulano naquela época como podo ser agora con Forte que se empeñaría en facer ali un centro de interpretación sobre a ría, fixose con un edificio nun sitio atractivo tamén, empezou a funcionar durante un tempo e foise todo o tacho, un observatorio con un telescopio temos aquí a Antonio Gregorio que nos pode dar unha infinidade de detalles sobre o nivel dese centro de interpretación, dese observatorio, e leva pechado un montón de anos. Entonces, todo eso que estamos planteando, que en toda razón temos un edificio estupendo, ten unha historia estupenda, hai xente que estamos tirando por ir adiante, hai vontade por facelo por parte dos políticos, e fago un pequeno inciso co tema dos políticos. Todo isto empezou con unha corporación que non era a mesma que hai antes. Isto empezamos e foi moi ben recibido por a corporación anterior, non sei se está Pilar por aí, creo que non pude ver Pilar. Bueno, pero a receptividade por parte da corporación anterior foi absoluta, se volcaron. Tamén teño que decir, a primeira reunión que tuve coa Conselleira de Cultura da anterior corporación, con Pilar, cando empecé a falar de facer un centro de interpretación aquí, no que se falara da historia forte, eu veía que tiña unha cara de escepticismo absoluto, pero aos 10 minutos, en cuanto lle empecé a contar un pouco hiperresumido a historia, joder, que aquí hubo uns asteleiros da Galegos de que la hostia, que non sei que e tal, e isto, e un mogollón de documentación, e veía que lle iba cambiando a cara, e acabamos esa conversa 20 minutos despois, e me dixo, joder, me parece unha idea maravillosa, e apostou a tope por ele, se conseguiu financiación, se fixo a primeira intervención. Hubo un cambio de corporación, que decías tú, non caímos no error infantil absurdo de decir corporación nova, todo lo hecho anteriormente era una mierda, tiramos con todo. No, a corporación nova dixo, sí señor, seguimos con esto a muerte, porque é moi buena idea, e aquí temos, de feito, siguen apostando por esto, seguimos tirando, o sea, temos ganas, temos edificio, temos historia, o temos todo, pero temos un exemplo ali que nos debe servir cando nos emocionamos e nos vimos arriba e decimos, joder, vamos a facer aquí algo moi bon. Cuidado, miremos a Santa Cruz e miremos o que hai ali, que non nos volva a pasar o mismo, ¿no? Entonces, cal foi o erro con o centro de interpretación de interpretación da ría? Que pasou aí? Por que eso se viu abaixo? Porque quen tiña que tirar del non tirou, pero claro, aquí, ahora mismo, modestia aparte, que está dando un pouco máis o callo son eu mañá me podo cansar de dicir, eu xa non dou máis, e sinceramente penso que o día que a día de hoxe, seguro que me equivoco, pero digo, joder, eu si deixo de estar dándolle a lata a Dani que o teño frito, que xa me escapa, que cando nos cruzamos por acá non, é broma, non me escapa, pero como dice, ten razón, que son moi pesados, porque cando que sí, que mo tes dito, además, e tes razón, son pesados, porque todo isto non se consigue facendo así, no, isto se consigue a base de dar caña, pero claro, tamén chega un momento de, mire, señores, xa non podo máis, e me temo que o día en que non haya un toca narices como podo ser eu, que este dando caña día tras día, que isto se convirta nunha casa da ría. Temos o exemplo delante das narices. Que podemos facer para non tropezar dúas veces na mesma pedra? Eu, se me permites, o que debe facernos é aprender a lección, porque tamén as circunstancias e a capacidade de endebedamento de contratación por parte dos concellos e das distintas administracións non era a mesma na época de vacas gordas que na época de vacas fracas.
E agora, por sorte, as condicións volven a ser mellores e xa hai outra permisividade para que os concellos poidan, facendo un proxecto de viabilidade pertinente, afrontar contratación que en outras épocas non se podía. Aprendamos a lección, por eso, por moito que nos veñamos arriba, hai que ser realistas e ver como se viabiliza isto, para que non nos ocorra como noutras épocas. E, bueno, hai proxectos que son máis atinados e outros que non o son tanto. En todo caso, estando como estamos agora no ano que estamos 2025, con isto ben renovado e con posibilidades de facer un centro de interpretación aquí, temos que ser realistas e, por exemplo, falar do plan que introduciu ben Roberto, ben, pero non vayamos pensar que imos ter aquí a todo o estudantado galego visitando. O que hai que facer é adquirir o compromiso e recabar tamén, a través de instancias políticas de todo tipo, o compromiso dos centros educativos de que, aplicando mesmo o espírito da lei, que o espírito da lei lévanos a educar en base ao contexto inmediato no que estamos. Non é só estudar Historia Universal a Napoleón Bonaparte, senón, eso foi a Guerra do Francés, e entón, que capítulos se viviron aquí que son relevantes e que foron relevantes para a historia de Ribadeo que se produciron no contexto da Guerra do Francés, o sea, a microhistoria que facía a apelación Roberto nese sentido está ben, pero plans realistas e que a partida orzamentaria correspondente para saber que dispoñemos de tanto diñeiro, ben sexa por fondos propios ou ben sexa a través da administración pertinente. Comentabas aquí antes a idea de que se podría conseguir fondos para contratación de persoal, ben, pero con un plan concreto, con compromiso específico, que a partida correspondente para poder facelo, porque se nos vimos arriba e despois resulta que Pluf volverá a pasar como que a Casa da Ría. Justamente. Entón, nese sentido, non é só pensar que alguén hai 20 anos ou 25 ou 30 e pudo ser tanto unha administración dunha cor política como de outra, non, é que era un nefasto, un inepto que non soubo facer, non, é que igual as cousas foron medrando por si solas, sin control, viñámonos arriba todos e de repente, plof. E vennos un crack como a crise do 2008 e posterior restricción económica que non se podía facer ningunha contratación, si non é que hai que facer isto e tal, bueno, sí, pero iso require persoal. Pero que non podemos contratar. E daquela? Sí, é que precisamente agora estamos en ese momento peligroso no que temos un edificio estupendo, temos resposta por parte da xente cada vez que facemos algo, enchemos isto, e entón, claro, estamos en un momento que igual nos cega a pasión de, ostras, tiremos desto e para eso sirven cosas como esta mesa redonda, donde todos nos tranquilicemos un pouco e poñamos as ideas sobre a mesa, non nos vayamos tan arriba, fagamos cousas, pero con cabeza pensándolas. Roberto. Por mañá dixe Patricia, falando de Figueiras, Figueiras, a Castropol, outros sitios, non? O caso de que non é mobiliario urbano o que é histórico. Un cañón non é para depositar ali as pipas, as cáscaras da pipa ou unha papelera, non? Entón, estamos en mantillas, pero estamos en mantillas porque nosotros somos os culpables de eso. Somos os actores que estamos neste momento. E os que están por menos edad que nosotros, por debaixo, incluso nosos fillos, ou os netos, ou os fillos que ainda non naceron, temos que darlles un plan de seguimento. Entón, non se vai chegar a Roma nun día con isto, pero é que se conseguimos de que cando alguén vexa un cañón en Figueiras ou na Atalaya se dé conta de que aquele patrimonio histórico e que non é simplemente un lugar para poñerse ali a cabalo, sacar a fotografía con un selfie, xa está, non? Outra idea que se me ve sobre a marcha, Farruco, porque vosotros os dos tuvestes, para mí a concellería máis importante que non concello son as de cultura, teño debilidade por elas, entón tamén recoñezo o traballo, non digo que as demás non sean importantes, pero sei o traballo que lles dá, e teño unha admiración profunda por todas as persoas que traballan, porque non lles salen das ganancias, están aquí dos que poden dicir perfectamente, non? Entonces, respeto máximo para eles, pero poñemos un exemplo. A Diputación de Lugo, con os viaxes da terceira idade do kilómetro cero. A provincia de Lugo é moita interior. Ten a franxa de costa desde o Vicente hasta Ribadeo, pero hasta Monforte de Lemos e Sober hai 190 kilómetros. E veñen, porque non pode haber un kilómetro cero para os estudiantes de toda a provincia de Lugo, se se van as cousas ben. Ben xeoloxía en Aguas Santas. Ven o que é un espacio fluvial de unha ría, non un fiordo, unha ría.
ven un proceso histórico, ven unha vila cabeza de comarca, ven o que é unha administración interautonómica. A cantidad de cosas que se pode facer, é que non vai folgar un profesor que veña con eles durante anos e anos e anos. Entón, é cuestión de empezar, pero claro, os concellos teñen que ter claro de que non paso de Casa da Ría, de que isto é a terceira limpieza de fachada que se lle fai desde o ano 95, Isto, a inauguración foi o 17 de maio, un xoves de 1995. O concello naquele momento, que o alcalde era Eduardo, pois, como hai unha placa aí fora que o dice, Ernesto Cruzado, houve hasta autobuses desde, para que a xente viñera porque lles parecía non xesto, houve hasta fogos de artificio pola noite. Pero isto despois foi a menos. Trouxeron, que fai esa lancha aí, por exemplo? Non fai nada, non fai absolutamente nada. Terá que ir para outro lugar digno, indudablemente. Despois, onte, unha das persoas que estaba no curso na Capela da Trinidade, que é ribadense de adopción, porque escolleu, non é como os que nacemos aquí, é como o caso de Farruco, que decidiu virse, entón ten moito máis mérito que nosotros, porque nosotros é como na familia, a familia danos a familia que temos, os amigos escóllense. Bueno, pois, os que vai vir para arriba de teñen máis mérito que os que nacemos aquí. Nosotros xa tuvemos a sorte de nacer aquí, non? Entón, que decía el? Veño a Ribadeo, é de Madrid, veño a Ribadeo desde que tiña 6 meses. Ahora estou recién jubilado, e de marzo a outubro estou en Ribadeo, ahora acabo de marcharme, pero cada 3 semanas veño. E díceme desde Madrid, e como te vas a Ribadeo que está tan lejos? E contesta ele é madrileño, non, o que está lexos é o que está lonxe é Madrid. O sea, dándolle a volta a tortilla. Dicía ele, desde un punto de vista meu, claro, é capitalino, por lo tanto, ten a vista por haber museos e de todo, e además andar por o mundo moito, un home moi culto. E xo, é pequeno, pero se houbera posibilidades de que quizá o que está descoberto, igual de algún modo, sin deteriorar ou sin cambiar nada, pero que hoy hai espacios que se poden facer, é dicir, móviles, que poden ocupar exposicións temporais ou outras cousas, isto, o espacio que é magnífico, Era unha idea, é dicir, como non está presente, é unha idea para portar á mesa. O espacio é maravilloso, pode dar moito de sí, e, por suposto, alumnos ten que haberlos, e vai a verlos porque é como todo. Cando tes o engado, cando empezou, pois, que sei, a Casa das Ciencias en Coruña, e o Planetario, quen iba? Naide. Estuveron 3 anos que os de Coruña, gracias. É cuestión de tempo. De todas formas, ten cuidado que igual Alfonso Rueda se enfada un pouco por usurparlle competencias, pero toda a colaboración é benvida, Por que dicías? Polo da Diputación. Pero nosotros estamos falando, claro, é que nosotros estamos falando nesta mesa do que creemos que é sólido, non? É dicir, un proxecto de futuro. Vamos a ver, alguén de vosotros aquí ten a verdade absoluta das cousas, que non temos ningún. Pois entón, de que estamos falando? Estamos falando de sumar, eu solamente falo de sumar, eu sei sumar moi ben, e sei multiplicar moi ben. Restar dáseme peor, e dividir xa non vos digo nada, non cheguei a tanto, non? Decías unha cousa interesante, Roberto, respecto a esas exposicións temporales que podía... Para mí é fundamental, é algo que tamén sempre me planteei e puxen sobre a mesa, porque eu creo que o primeiro obxectivo de un hipotético centro de interpretación que se fixera aquí, que os primeiros que teñen que conocer a historia do Forte, conocerlo ben, é a xente de aquí. O sea, isto non ten que ser un obxectivo turístico de masas. Primeiros clientes, entre comillas, que ten que ter ese hipotético centro de interpretación, ten que ser a xente de Ribadeo, de todas as edades, de todos os ámbitos. Dille Patricia, a xente de Ribadeo, é dicir, cando falo de Ribadeo están falando de Figueiras, Castropol... Sí, estamos falando da comarca, efectivamente. Pero, entonces, o que non podemos facer é ter un centro de interpretación monotemático con obxectivo inicial que eu creo que ten que ser a xente da comarca, porque chegará un momento en que xa o viron, vendrán outra vez e xa lo tendrán visto, entón ten que haber unha pequena renovación que incentive, que motive novas visitas. Entón, eu creo que é imprescindible o que decías tú, visitas guiadas novas, pensaba no baluarte cuberto que hai na entrada, en un espazo pequeniño, pero suficiente para facer unha pequena exposición de pintura, fotografía, do que fora. Aquí fora se poden poñer uns panéis perfectamente de maneira
que ese público inicial que creo que debe de ser o da comarca, que non diga, eu non volvo forte porque xa fui xa 2 veces, está sempre o mesmo, que pechen todo, xa todo aburrido. Entonces, variedad. Entonces, que veñan aquí, temos 1000 temas xa en Ribadeo, xa non digo exposicións que vamos a falar aquí da NASA de esos cohetes que van a Luna, non, temos 1000 temas en Ribadeo sobre xeoloxía, como o tema das catedrais. Claro, é máis bonito, é certo, ir ver as catedrais que non ver aquí un panel, pero bueno, temos 1000 temas sobre os que facer exposicións. Temos a suerte que temos unha vila chea de artistas, o que non é pintor, é fotógrafo, e tal. Entón, podemos encher de novos contidos estos. Eu creo que habría lista de espera de xente que querría facer exposicións no Forte. Digo exposicións como dar conferencias. Estamos facendo as conferencias no verano que está facendo Rafa Codes. Estuvo o primeiro ano que estuvemos aí metidos, a xente mirando por as ventanas. Este segundo ano tuvemos que facer aquí fora porque non cabe a xente. E está Rafa chamándome casi cada día, joder, o verano que ven hai que volver a repetir. E enchemos esta esplanada, a enchemos. E entonces, variedade, diversidade, non podemos decir, vale, montamos a interpretación, voume para casa do meu, xa fixe o meu traballo, e agora que empece a vir xente, agora no, a xente hai que tamén darlle material para entonces, desde logo, independientemente dunha exposición centro de interpretación con información permanente, ten que haber movimiento aquí, ten que haber movimiento, e non vai haber que buscar, é igual que o da xente que acude aquí, eu estou convencido que non vai haber que andar detrás da xente para traerla aquí, a xente vai a vir aquí, estou convencido, e tampouco vamos a ter que andar buscando xente que queira montar unha exposición aquí, vamos a ter lista de espera de, joder, pois eu quero expoñer, o sea, do club de actividades subacuáticas Illa Pancha, que teño unha colección de fotografías extraordinaria, pois estarían encantados seguro de montar aquí unha exposición, hasta estou seguro que xera terla permanentemente, pero bueno, unha exposición e exposicións itinerantes. Hai exposicións itinerantes por aí maravillosas que andan por as vilas e tal, entonces podríamos darlle isto unha vida extraordinaria xa solo pensando no cliente local comarcal desta zona para que non se agora de, pois xa vin todo que, no, movimiento, e detrás do público comarcal, que ten que ser objetivo prioritario, a xente de Ribadeo, da comarca, toda esta comarca, ten que conocer isto, joa. E despois xa vendrán outros, pero bueno, se non veñen, eles o perden. Pero movimiento, isto ten que ter actividade, non pode ser algo monolítico. Decía onte, perdón, pero decía onte, concretamente Hermida, e tamén Yáñez, fixo unha apreciación moi interesante. Veixe que ten 60 km de costa, dicía empregados para a museística. Nosotros temos máis de 1.600. Dice, nosotros partimos dunha ventaxa enorme, sin embargo, facendo números reais económicos, ali sacanlle partido, multiplican por dúcias e por centos o que los teñen. E aquí temos e non aproveitamos. E despois que é moi barato, porque como dicía el, cando lle dixo un concello, non, se iso pode facer con moi poucos cartos. Entonces sí, e cando empezan, non empezan todos de repente, porque é que comezar a xente é difícil, pero dixo algo moi importante tamén, e remato, o Monte de San Pedro, con aquel cañón tan grande, dice, é o segundo lugar máis visitado da Coruña despois da Torre de Hércules. E non foi de repente. Eu a Coruña constantemente, foi durante moitos anos, os meus fillos estudiaron alí, estamos constantemente ali. Eso foi cambiando. De fai 20 anos para cá, ao Monte de San Pedro subíamos 15 cada día. Había un restaurante ali que ainda menos tiñan as vistas formidables sobre Riazor. Pero que agora, encima puxeronlle o ascensor aquel con aquela bola ali abaixo, ese é o segundo da Coruña. Está a Domus, está o Acuario e está a Casa das Ciencias. E o Munci. Eu non digo todo eso, pero que con este contenedor cultural aquí, o que se pode facer, non? Claro, e todos fustéis, estes cargos de representación, non? Municipal, tedes moitos coñecementos, entonces a ilusión e a motivación que ten Alberto, indudablemente, se a corporación ou as corporacións que veñan posteriores siguen na mesma situación, hai que darlle tempo. Levamos 30 desde que se fixo a renovación no 95. Bueno, fomos a más, non? Que queremos ir moito máis, pois estamos aquí, pois adiante. Temos o alcalde de turno, temos a oposición nestes momentos que en algún momento lle tocará gobernar, o día que goberne, pois o mismo, esta que a situación é así, os gobernos cambian, pero claro, está todo o mundo aquí interesado, e son jóvenes además, porque todos os que hai por Haití, todos os políticos que hai, quedamos 50 anos de vida todos. Bueno.
Así, Así que xa me diredes Como pasarse. Así, non? Non dai casinar, Roberto. Polo menos, Non dai casinar. Bueno, Begoña, tú querías decir algo? Ou se non damos... Xa estou vendo xente por aí con ganas de intervir, se non, Begoña, se Nada, tú eu tiña aí, pero era xa pasado, cando se falou da Casa da Ría, eu creo que Casa da Ría o Forte son complementarios porque traballan sobre a ría. Para mí o problema da Casa da Ría foi que se abandonou. A Casa da Ría tiña unha maqueta impresionante naquele momento, como pode ser agora realidade aumentada, QR, non sei que, non sei canto, que se nos enche a boca, pero hai 20 anos ou hai 25, a maqueta da Casa da Ría era impresionante. Está ali tirada dunha... Bueno, Pero por que se abandonou? Que foi o motivo? Eso hai que preguntarlle quen abandonou. Quen abandonou? A ver, está entre nosotros o que abandonou. E cada un que se agarra o seu solo, visto desde fora, o mundo é así. Bueno, entón eso é o problema, pero para mí son dos centros de interpretación completamente complementarios, porque están falando dunha mesma estrutura, dunha mesma ría, dun mesmo tal, en temas distintos, sí, pero completamente complementarios. Un non é rival de outro, simplemente eu menciono da Casa da polo desastre. Para que o teñamos e que sea un recordatorio permanente. Cuidado. Pero neso insistín antes, hai que facer ese recordatorio e sacar conclusións, recoñecer erros que se cometeran, pero que se cometeran uns e outros, porque igual tamén ás veces emprenderonse proxectos que non eran do todo viables, porque non se asentaron debidamente e despois quen lle tocou recibir tampouco puido facerlle fronte debidamente. E iso non quita que aprendamos dese erro para deixar as bases sólidas para este novo proxecto. Bueno, pois eu sí que me gustaría unha pincelada máis con respecto ao tema didáctico, ademais para chamar a atención sobre a comunidade educativa. Home, a mí podeme ser un pouco fácil decilo porque, como todos ben sabedes, eu sempre traballei, dediqueime á docencia, pero en Asturias, pero sí que eu noto que hai un potencial enorme para traballar en distintas materias e, insisto, para dedicarlle unha sesión ou dúas no ano, pero non para decir, hoxe non facemos nada, así que imos falar do Forte. Non. Hoxe imos levar á práctica os conceptos básicos que aprendemos falando da actividade comercial no finais do XIV e no século XV ou no século XVIII e os valores da ilustración, nese sentido a figura do Marqués de Sargadelos. Vamos, eu mesmo en ocasións, nun momento, explico yo ao rapaz e digo, bueno, xa sei que o Marqués de Sargadelos estaba establecido en Ribadeo, pero non esquenzades que naceu en, non me acordo agora, Santallo ou Vilanova nos Oscos. O sea que tamén ten algo deste lado. E o ideal da ilustración mostro yo como nel se levaba a práctica. Así que lles digo, cuidado, o Marqués non era un ilustrado, era un home de negocios ilustrado. Pero os valores da ilustración están presentes neste espírito científico levado á práctica na actividade económica e comercial como innovacións deste tipo. Eso podes aplicar perfectamente á figura do Forte, podes aplicar agora, non lembro agora exactamente que noticia lín acerca do Cúmel, que non sei que aspecto hai, que o licor de Ribadeo, traído de Riga. No, pero unha noticia destes días que fala do Cúmel. Pero non lembro agora referido a que, pero era precisamente, a máis dito, pois poñemos este nome porque a cervecería que vai abrir en San Roque, que creo que lle buscaron era esa noticia. Que me parece era esa noticia. Unha cervecería, o sea, un sitio onde vas tomar unha cerveza e mentras tomas a cerveza vas a estar enterándote de que aquí se importaba un licor desde Riga e que chegou a Madrid e chamaban o licor de Ribadeo porque chegaba desde Ribadeo, o cal corrobora aquilo que decías que Madrid é o que está lonxe, Ribadeo estaba. Eu teño o recorte de... Pero para que vexades infinidade de exemplos para que no eido educativo se poida levar á práctica esa posta en valor do Forte, pero non para un día que imos relaxarnos e non facer nada, non, para levar á práctica os contidos teóricos que aprendemos, ben sexa en tecnoloxía, insisto, pola presencia dos estaleiros, ben sexa en economía, pola actividade comercial dos portos, ben sexa en historia da filosofía falando dos valores da ilustración, ou ben sexa en historia falando, bueno, en historia hoxe pola mañán vimos referencia a varios episodios bélicos que están aí e que gardan a súa relación. O sea, nese sentido hai potencial. Agora, eso sí, eso non se vai facer dun ano para outro. O sea, que nin a oposición que vai poder reprochar ao actual goberno municipal que non te has feito isto, porque non o fixeche nun ano, eso é algo gradual. Sí, pero eu creo que ninguén o pretende, o sea, non temos prisa, nada nos apura. Hombre, si manter isto, non decir, nos lo tomamos con calma e que empecen a crecer as silvas. No, oye, tranquilidade, pero... Teño que dicirvos unha cosa, que cando empezaseis a falar, eu asusteime.
porque cando eu pensaba no educativo, dice que se isto aquí será por educativo, e además todos pertencemos ao mesmo gremio, non? E cando escoito de que non veñen centros, de que aquí non vai dar, que por todos os lados, eu quedeime acogotado de todo. Pero como o tempo acaba dando razóns e quitándoas, a ver, como pode ser, imaginados o centro que queirades, galego, asturiano, castelán, leonés, o que sexa, ou incluso outros sitios. Que ofrece Ribadeo? Xeoloxía, ría. Si funcionase a casa da ría, arriba, o Forte de San Damián, uns espacios magníficos para visitar. Pero se Ribadeo está de moda, porque está de moda, e además vedo nas redes sociais por todas partes, como non vai estar no campo educativo? Deixa de tempo, que xa veredes que esos que agora non veñen, viran, aparte que paso tamén están as redes sociales, están os medios de comunicación, tamén botarlle de vez en cuando un ollade e dicirlle ao director de aquí diario, ou da Voz de Galicia, ou do delegado en Ribadeo, oye, botalle un cabo a isto pos centros educativos, para que cando fagan a programación no mes de setembro, que o fan os vicedirectores. Sí. Sí, vamos a empezar, é que nosotros nos podemos falar e nos olvidamos do público, non sois público, estou máis colaborador. Adiante, por favor. Non sei, Pensas, os centros educativos levan anos entonces me ofende que non dixera nada fai 3 anos entón unha reportaxe que máis ou menos tú revisates algo, había moitos erros e tal e o ano pasado volvemos a presentar outra vez además a nivel provincial entonces os centros educativos Fan. complicados pero podéis ser vosotros precisamente a excepción que confirma a regla, porque eu solo vin sí, pois igual que lle pedín humildemente perdón a Begoña por non decir que era docente, pídoche humildemente perdón por non haberte, porque efectivamente por parte do voso centro si hubo interés, pero que conste que sois a excepción que confirma a regla, porque non houbo... Se de cada colegio veo unha clase cada ano. Pero claro, nosotros queremos que hayan máis, que non vengan a clase sola. Sí. No, e además reportaxes nas que se facía mención, porque además fixeron un estudio estadístico entre os alumnos, cuantos estuveran no Forte, quen sabía algo do Forte, e era moi significativo que decía, pois a inmensa maioría dos chavales do Instituto de Ribadeo non chegaran a pisar nunca o Forte por dentro. Xa non lles pregunte se saben algo da historia do Forte, hostia, ni de coña. Conste en acta, por favor, o reconocimiento a Manel, porque efectivamente ten toda a razón o que acaba de decir. Antonio, querías decir algo tú tamén antes, me parece, verdad? Bueno, boas tardes. O primeiro é aplaudir esta iniciativa. Non sei se é debida a ti, se é debida a Begoña, se é debida ao conxunto da mesa, non sei exactamente, pero penso que, repasando así tal, é a primeira vez que en Ribadeo se fai un acto comunitario tratando de dar ideas para poñer en práctica para un espazo. O mellor me equivoco e se fixeron moitos máis, pero desde logo, lembrar así non é non. Eso é algo que debe de constar. Bueno, vamos a ver. O primeiro, eu estou moi, digamos, moi a gusto aquí sentado e penso que os demais tamén, pero aquí non hai bancos. Bancos. Penso que a apertura deste espazo, aparte de que poda haber alguna exposición no interior ou tal, pois pode estar baseada tamén, ao menos, por lo menos como requisito complementario, como parque ou tal. E coas vistas que ten, máis aínda. Do cual, pois a mellor non estaría de máis poñer algún. De todos os xeitos, penso que o futuro pasa máis ben por as sinerxias, por así decir. Esta mañá falaba Patricia de as fortificacións ao longo da ría. Bueno, pois non sei, pero o mismo que hai unha ruta dos faros que está sin dinamizar, o mismo que hai unha ruta do Ribadeo medieval ou que está sin dinamizar, etc., pois facer
unha ruta das defensas da ría, influindo isto, naturalmente isto non é porque estemos en Galicia, sexamos galegos e tal, sabe do que diga esta mañá, non? Pero bueno, pola entidade que tal, bueno, pues, isto podría servir, non? Como, digamos, como centro para esta situación. Mais aínda, porque penso que a idea que se estendeu ao longo deste século dos centros de interpretación é unha idea un pouco errada, ou polo menos con un certo nesgo, que os centros están ben pensados, pero non deben centrarse na interpretación, sino na dinamización, que non é exactamente o mesmo. Non engloba unha cosa ou outra, pero non é o mesmo. Eso necesita, pois, do que estabades falando, sí, dun plan. Evidentemente, non se trata de coller e decir, vamos a facer, e logo, bueno, pois que sabe unha cosa aquí, outra cosa ali e tal, e que se pisen as cousas que non apasionan. Bueno, esa sería unha forma de integración, de integración con as cousas da ría, as cousas da outra beira. Pero tamén penso que habería que buscar unha integración non só do Forte San Damián, sino a nivel Ribadeo, de todas estas cousas que estuvechedes falando, buscar sinergias, nomeachedes en un momento dado, non sei que, me parece que foi Begoña, de que, bueno, está a Casa da Ría, está isto e tal, hai cousas por todos os lados, eu sería Roberto, non sei, bueno, hai cousas por todos os lados, claro, sin gran complementarios, pero fai falta esa unión, esa rede, non que permanezcan guiados, non? Aí penso que se está perdendo unha oportunidade moi boa, porque en realidade falaba hai bastante tempo en relación, non aquí, sino nas parroquias de Villalba, en toda a parroquia hai algunha cousiña que non son grandes cousas e tal, pero son cousas que, arpelladas unhas con outras, dan unha riqueza e unhas posibilidades de desenvolvemento tremendas. A microhistoria. Bueno, pasando a outra cousa, aquí falouse tamén de xeoloxía das catedrais, pero é que o conxunto de xeoloxía que se pode observar desde estas almenas é tremendo. Xa non digamos simplemente baixando aí unhas cantas escaleras a Prado. Ben, logo dúas pequenas ideas máis, porque non se trata de dar moitas cousas, sino de máis adiante, bueno, pois ir pouco a pouco traballando algo con elas. E deixando aparte a situación ahora mismo da Casa da Ría, que francamente, para min, polo menos, deprime. Entón, eso deixo aparte. Ben, entón digo dúas cousas máis. A primeira, falachedes algo da dinamización un pouco por idades, sin nomear este efeito, pero por idades. Lembreime daquelo que decía a Biblia, ou non sei se é unha cita bíblica ou tal, pero aquelo que deixade que os pícaros me cheguen a mí porque debe ser o reino dos ceos. Empezade con actividades de unha certa franxa de idade, para ir estendendo cara arriba, porque isto é o mesmo que o Principiño podese ler os 7 anos e podese ler os 70 anos. Isto, en certa forma, tamén son, pero son eses pícaros que van a medrar, os que poden levar despois a medio prazo, non digo a moi longo prazo, a medio prazo, a un desenvolvemento, digamos, armónico, esa palabra que tamén sona e que se leva ahora do tema, a un desenvolvemento armónico desto, sin pecar do desenvolvemento fulgurante un momento e logo paradas ou focalizado solamente en un tema, non, un desenvolvemento. E por último, lembrar unha cousa que eu teño relacionado moitas veces con este edificio, aínda que penso que non é exactamente o lugar dela. É unha exposición que se ten posto por partes aquí en Ribadeo moitas veces, que o
tema de punchas, bolboretas e tal de David Antonio López Álvarez. Xa digo, non é unha exposición quizá para ter exactamente aquí enchendo este espazo, pero o mellor pode dar unha idea para ter algo permanente, aparte do que poda haber ocasional. Patricia. Sí. Pues, ¿cómo que puedo? Debes. No, a ver, yo quiero insistir un poco en lo mismo. A ver, yo creo que aquí lo importante es tener una planificación y una estrategia a largo plazo. O sea, esto lleva 400 años construido. No podemos solucionarlo en 2 años. El papel de Alberto, yo quiero reivindicarlo una vez más y delante de todo el mundo, es fundamental. O sea, sin el entusiasmo que él pone, el interés y la capacidad que tiene. Y la brasa que le doy al señor alcalde. Bueno, eso es fundamental. No me das tanto. No, tengo que empezar entonces. No, es que es verdad, muchas veces depende de la iniciativa de una sola persona, pero eso al final es un agente transformador. Ese martillo pilón, ¿no? Esa gota malaya que está ahí, dando para hacer que cale el mensaje. Es fundamental el tema de los escolares, yo creo, porque y de la gente local. O sea, hay que pensar primero, este patrimonio es de todos. O sea, no nos confundamos, no es mío porque yo viva en este pueblo, es de todos, es patrimonio universal, lo hablábamos antes. La microhistoria está vinculada con acontecimientos históricos a nivel global. Cuando hablábamos aquí, la guerra de los 7 años, pues el que vivía en Ribadeo ni se enteró de que se había declarado esa guerra, pero sí que tuvo el problema aquí cuando llegaron los corsarios, ¿no? Entonces, todo eso se puede interrelacionar. Es fundamental la educación, el respeto al patrimonio. Hay que entender, y yo creo que es fundamental también, ver esto como un elemento patrimonial. O sea, el contenido se puede dar el que sea, pero hay que entenderlo como un contenedor de importancia patrimonial y, por supuesto, el objeto de la exposición tiene que ser el propio fuerte y esa historia que se entrelaza en microhistoria, en historias personales, en generar un vínculo también de la población con su patrimonio, que es lo que va a hacer que esto continúe, que los políticos del futuro, los profesores del futuro, conozcan esto desde pequeños y lo sientan como algo propio. Y eso a la vez va a hacer como una onda expansiva que se reparta hacia los demás. Entonces, a ver, el espectro del público objetivo de un sitio como este es amplísimo, es que abarca absolutamente a todas las edades. Estas historias las cuentas a un niño hablando de piratas, de corsarios, de tal, y les engancha. Pero, y a un público especialista, porque aquí se pueden hacer simposios, congresos, jornadas a todos los niveles, de especialistas del más alto nivel a algo más divulgativo. Y a cualquier edad, o sea, el interés por la historia, yo en mi experiencia, es general, yo creo, es algo bastante transversal, además que no tiene que ver solo con los que sintamos pasión por profesión, ¿no? Por vocación por esto, sino que es algo que yo creo que conecta con todo el mundo. Entonces es fundamental, yo creo, que aprovechéis la suerte que tenéis de tener este elemento aquí, de tener a una persona como Alberto también que lucha mucho por ello, hacer esa causa propia de todos vosotros y seguir para adelante, porque esto va a quedar, lleva 400 años y todavía le quedan muchos. Pero una cosa importante también, entenderlo eso como un elemento patrimonial, y eso implica también una declaración a nivel de protección, que no sé la que tiene, lo desconozco, la verdad. Es BIC. Sí. No, pues no comprendo, por ejemplo, que siendo BIC, cuando se hacen, yo ahora ya voy a barrer para mi casa, no, pero es así, como profesional de la arqueología que soy, pues eso, cuando se hagan intervenciones que afecten al elemento continente y contenido, es decir, la envolvente y lo que pueda haber en el suelo, pues que se haga con un rigor científico también, que nos permita conocer más y seguir avanzando en todo eso para que sigamos dotando de contenido y que esto sea una rueda que no pare. O sea que enhorabuena por las jornadas, yo creo que es muy importante y a seguir. Este comentario último que facía respecto a as intervencións que se fa aquí no Forte, que deben estar mínimamente supervisadas por un especialista, un arqueólogo, veñe un pouco a colación das actuacións que se fixeron recentemente, e a inmensa maioría das actuacións que se fixeron aquí, que se fixeron sin unha supervisión de arqueoloxía. Isto non é un montón de pedras aquí que podemos poñer aí un furado para poñer un enchufe. No. Acabamos de repicar os muros
si é certo que ese revestemento que repicou é un revestemento recente, pero debaixo dese revestemento apareceu unha mampostería na que se veía perfectamente todas as fases de construcción do forte, desde a primeira fase do século XVII, as diversas reconstruccións se veía perfectamente. Deuse aviso casi oficialmente, oiga, isto como mínimo ten que quedar constancia por un profesional de como está, e non vamos a decir que non se fixera nada, pero non se fixo que como, bueno, é importante ter eso en conta, non estamos en como? Conservouse eso. Sí, pero non é cuestión de conservar, é cuestión de que unha vez descubertos esos muros hai que facer un... Hai que aprovechar la coyuntura. Porque ahora está tapado e non volverán a estar destapados hasta dentro de 400 anos que se volvan... Entón, foi unha oportunidade perdida. Foi unha intervención destructiva, o sea, pero foi unha oportunidade perdida de quedar un registro un pouco mellor de como están esos feitos esos muros, saber exactamente, coño, ahora que están sin revestimiento... Analizar esos morteros, hoy en día se pueden datar, se pueden caracterizar, se puede hacer tantas cosas que muchas veces no es cuestión ni de dinero ni de nada. Sí, pero esas cousas pasan precisamente por descoñecemento, porque pensamos que... Porque, hostia, pues a montea da bóveda que está grabado aí non se la cargaron de milagro. Me decía, a mí parecíame que había algo, hostia, cuidado, macho, que isto é do siglo XVIII e unha montea de unha bóveda. Hostia, pues non tienen puta idea, joder, hostia. O reloj de sol que hai aí, que apenas se ve. Aquí, mañá se seguirá renovando isto, e teñase cuidado, teñase en cuenta que eso que parece que é un rayón que non vale nada, é un reloj de sol grabado no ano 1700 non sei que. Mira, entonces hay que implicar a todos, a gente de distinto estrato, especialistas y gente que es quien va a disfrutar de ello. Yo creo que es lo bueno de tener algo, que es que esto es un regalo, envuelto con un lazo, o sea, lo tienes todo. Entonces yo creo que eso es lo fundamental, que lo tengáis en cuenta y que para adelante, que esto hay que darle vida. Bueno, estamos pasados media hora, solo media hora, a visita guiada de nao, a machacamos. Igual se saca claro de aquí. E no, a mí seguro que a visita guiada vai ser interesantísima e tal, pero me pareceu moi enriquecedora a conversa de hoxe, e non é ni moito menos, ou eso espero que non sea unha conversa última nin definitiva. Agardo que haya moitas máis, porque tampouco tomamos ninguna decisión, nin tiñamos que tomarla. Puxemos sobre a mesa ideas e o que coa idea que creo que nos temos que quedar é sentidiño, o sea, pensemos as cousas, fagamos, eu creo que un plan director, o que teñamos marcadas unhas pautas que para ir seguindo, eso é fundamental. Bueno, en fin. Sí. Bueno, non sei se alguén máis quer facer algún tipo de... Non sei se había outra persoa. No. Sí, eu simplemente quería tamén pois iso, reforzar as ideas que xa se dixeron no sentido de implicar o tecido asociativo local, porque ao mellor é certo que ás veces xa están interesados e outras veces igual hai algún activo cultural, social que quizáis non está enterado de que ten a opción de... Hai máis que Francisco Nazas. Pero, hai máis, pero... Sí. Sois o buque insignia vosotros, Bueno. Sí, no, sin duda. O apartado que máis me gusta, aparte do seu potencial histórico-cultural, é o apartado estético, porque estéticamente o forte está restaurado dunha maneira estéticamente apelativa, moi interesante, e moitas veces, ao mellor, dándolle, non sei, a divulgación ou intentando chamar e ofrecer a artistas a divulgación, ao mellor a divulgación adquire tamén un tinte, un impacto maior, porque, por exemplo, eu teño visto, por exemplo, videoclips musicais de artistas que hoxe apelan moito á mocidade, por exemplo, Mondra ou Rodrigo Cuevas, que teñen un estilo de ambiente dos videoclips que perfectamente podría ser aquí. Teño visto videoclips preciosos deles en lugares máis cutres, por exemplo. Entón sería un mellor interesante. E iso tamén engade ao factor educativo, porque non é o mesmo que eu lle diga, por exemplo, ao meu alumnado, que eu son profesor de galega. Imos ir ao Forte de San Damián porque así podemos ver un pouco de historia de Galicia e ademais explícovos o soneto de 1617 sobre a invasión turco-bereber de Cangas do Morrazo, cando un dos poucos poemas en galego dos séculos escuros
non é o mesmo que lles diga iso que dentro do que cabe pode xerar desinterese a un tostón a que lles diga e a parte onde grabou o videoclip tal persoa, tal rapeiro ou tal músico. Entón van ir ver o videoclip e todos van facer... Adiante, estás tardando... Bueno, temos que ter primeiro o videoclip do grupo de música, pero bueno, xa estás tardando en vir coa xente de Cangas de Morrazo por aquí. E que nos pague. E claro, por exemplo, é unha boa escena para facer tamén pezas de teatro abertas que sexan participativas, por exemplo, polo Centro Dramático Galego ou grupos independentes locais. Piratas do Caribe, faz lo que... Moitas veces tamén o Consello da Cultura Galega ou outras institucións como a Universidade tamén dentro da educación están interesados en ter lugares onde desplazarse as locais. Por exemplo, eu teño constancia de que o Consello da Cultura moitas veces quere desplazarse a certos lugares para facer homenaxes a que hai moito impacto da cultura galega, por exemplo, literaria, da historia, para ter un acto de desenvolvemento de algunha actividade do Consello da Cultura e de paso tratar outros apartados que implican outros sectores productivos ou sectores económicos. Por exemplo, a Rede do Rural, que tamén é non sei se é moi coñecida aquí, pero eu participei o ano pasado nunha actividade da Rede do Rural que é simplemente unha asociación de asociacións onde se xuntan diferentes asociacións e cooperativas de toda Galicia para que se coñezan mutuamente para ter obxectivos comuns. Reforzar a súa actuación local a nivel galego con alguna iniciativa legislativa, por exemplo, libre, que están intentando preparar para presentar. O ano pasado foi en Sarreaus nun local social a carón de Xinzo de Limia na provincia de Ourense e foi super interesante porque moitas persoas que viñeron da Rede do Rural de moitos sitios galegos recoñeceron outra xente que facía traballos moi parecidos en cooperativas de produción local de todo tipo que non se coñecían entre sí e tiñan moito en común e tiñan a oportunidade de xuntarse nun lugar xenuíno como no ano pasado foi o Magosto na Asociación Cultural do Viso en Sarreaus, un lugar precioso tamén que ten rehabilitado un conxunto arquitectónico de Cristía antiga que converteron agora nunha casa que ten de todo, ten museo, albergue social, ofrece alugueiro, por exemplo, para as persoas, claro, non digo de facer iso aquí, pero digo o encontro é apelativo porque a partir dos encontros xéranse moitas conexións e ideas tamén. E o da Rede do Rural o ano pasado, por exemplo, foi moi impactante nese sentido. O técnico está pedindo palabra. Para que paremos. Nos está pedindo que paremos o técnico? Sí. Digo que levanta a mão. O técnico nos está pedindo que paremos ou era un... Ah, porque chove. Pero temos problema con o... Pode chover. Non, a mí xa me queda unha gota aquí nunha gafa, pero bueno. Pero tens algún problema con agua xa ou pode chegar a verlo, non? Bueno, de todas formas, non sei se alguén máis quer facer algunha aportación, non ten por que ser unha aportación, pode ser un comentario, crítica ou que sea. Me está dicindo Sabela que temos que levantarnos, non? Me estás dicindo, non, que levantemos. No, me parece que... No, eu estou aquí, sí. Tú me dices que sí que temos que levantar o... Si queremos facer dos grupos, alguén quere seguir na mesa, alguén quere iniciar a visita, por exemplo. Bueno, de todas formas, a ver, tampouco vamos a alargar, non vamos a estirar o chicle máis debido, creo que máis ou menos a esta primeira idea, porque isto é unha primeira toma de contacto, non vamos a resolver aquí o mundo, non? Pero creo que é unha primeira toma de contacto para poñer ideas sobre a mesa e por lo menos, en fin, saber o que hai. Agradezco vos tantos que fixestes algunha intervención como os que está, señor alcalde, por favor. Me facías así porque quería... Joder, non fago máis que ver, non me fago máis que ver xa de facer así. No, pero, perdona. Bueno, pues entonces... ¿te vas a quedar ao picoteo e ao concerto ou te vas? Bueno, pues si queres tomar a palabra non serei eu que xa quite. Hala, senta aí. Bueno, moi boas tardes a todos e moitísimas gracias por participar neste debate que alegrome que Antonio Gregorio nos felicitara no sentido de que é unha proposta de análisis en conxunto, non descartando a naide, sino sumando a todos, e aquí hai concelleiros de unha corporación, doutra, de distinta ideoloxía, o caso é a suma, que iso é o que beneficia que Ribadeo avance.
Felicito evidentemente pois a Begoña, a Concelleira de Cultura, porque soupo entender cos técnicos municipales que había unha oportunidade no GALP, unha subvención de 180.000 euros para facer, digamos, unha serie de actividades no entorno do Forte de San Damián e entendendo como Forte de San Damián global o concepto Ribadeo. E, dende logo, o análisis de Farruco, de Begoña e de Roberto, pois eu creo que foi profundo e non destacando erros, que eso sería o máis fácil, non destacando o peor, que eso sempre é fácil, senón buscando a ver cal é a solución para o futuro. É verdade que 2 anos non podemos tampouco facer todo, e gústame que tamén o digan todos, que 2 anos dá po que dá. Pero, bueno, rehabilitar en colaboración coa Diputación de Lugo, pois, o Forte, ou seguir rehabilitando en colaboración coa Xunta nestes momentos, dicir que os colores estes non eran os que estaban, que houve que corrixir aí o proxecto, porque non nos parecía normal tanto colorido que non tiña ningún tipo de sentido, e correximos a patrimonio, e patrimonio deu-nos a razón, que non eran colores nin que tiñan nada que ver co entorno, ou con ese color que se fixo pois naquele entón, con meu tiña sentido, pero non ten ningún tipo de criterio ter este color que nin existía naquele entón. Entón, esas cousas que hai que ir correxindo pouco a pouco, facendo con moito equilibrio e con moita sensatez, pensando en todas as administracións e entendendo que patrimonio, ben de interés cultural, marca unhas direccións, pero non é que teñan a razón sempre, tamén equivócanse, son humanos e, polo tanto, equivócanse e a veces a administración local non é a que se equivoca sistemáticamente. E é bon trasladar as nosas propostas como entidade local, que non estamos por debaixo de naide, tampouco por encima, pero somos iguales. E a min doime moitas veces que os concellos nos dicen o que temos que facer todos. Oiga, e nosotros non. Entón, non nos gusta eso, e eso tampouco vamos a permitir. Por lo tanto, a autonomía local tamén debe, sendo coñecedora do que estamos a falar, debe tamén impoñer o seu criterio, e a autonomía local, evidentemente como administración, debe tamén propoñer ás outras administracións que traballen en conxunto, non impoñendo, sino sumando. E iso vamos a seguir. O análisis, claro, hai tantos elementos que descoñecemos, entender que a veces que os alumnos descoñecen, ou a propia sociedade de Ribadeo descoñece Pedro Murias, pois tamén che fai reflexionar, descoñecen Pedro Murias, moitas persoas descoñecen o Forte de San Damián, descoñecen moitas cousas de Ribadeo, non só o alumnado, non porque non o profesorado estiña encima que está. Eu sei que todos, Begoña como directora, o Progreso Público, está Manel e todas as directivas, traballan moitísimo. Bueno, Manel claramente é un exemplo, é algo fora do normal. El fala de Europa cando todos critican a Europa. Bueno, pois fíxate tú, un profesor dende un concello dun nivel importante como o Ribadeo está falando de Europa. Ese Manel, un crack. Bueno, pois eu creo que esas cousas tamén as debemos poñer en valor. Destacar o negativo é o fácil. Ahora, decir o que se está a facer, dicir o que está ben, a veces costa. Por simple ideoloxía, ou porque non se quere, ou porque se descoñece. Os análisis que fago, o Forte de San Damián debe ter, desde o noso punto de vista, un plan director. Ahora fíxose unha rehabilitación, fíxose unha xestión de fondos que é moi importante, marquemos 2 anos, unha xestión de fondos de 180.000 euros, e agora vamos a plantear o plan director en colaboración coa Consellería de Cultura. Iso é importantísimo. É marcar unha estrategia, un debate entre todos, señan dunha cor ou doutra, todos, sumar todos. E iso, como se fai noutras cousas, tamén queremos contar con todos. Por iso tamén saúdo a corporación, aos membros evidentemente do goberno, pero tamén da oposición, que están aquí á escoita para aprender todos, e todos debemos sumar. Os centros de interpretación non se deben facer desde o pensamento en quente. Vamos a facer aquí, ou vamos a facer aquí. Eu
alégrome moito ter a Alberto Paraje, que non é tan pesado como pensa, non é que non seña, pero non é tanto, pero é un crack, o tipo de voluntariade, que como me gusta a min destacar, que a veces todo é cobrar, pois eles traballan desinteresadamente, el traballa desinteresadamente con outras moitas persoas, que está aí Noemí, que traballa, fai moitas, Naomi, que traballa moitas veces e non cobra todo os que nos debera cobrar, esas visitas guiadas, todo ese mundo cultural que ten Ribadeo, rutas teatralizadas, as rutas guiadas, xeolóxicas, as actividades todas que nos terían que ser, bueno, bendeitamos a Xunta moitas veces ou doutras administracións, porque senón sería imposible que un concello tivera a vida, o dinamismo que ten, e, polo tanto, eso tamén hai que felicitalos a cada un deles. Pero Alberto, que non dice, eso dice, pesado, no, el propón. E a veces, a mí tamén me dicen eso na Xunta, que son moi pesado. Entonces, comparto contigo que non é ser pesado, é dicir o que pensas e trasladárnoslo e nosotros tomar nota. Todo de golpe non se pode facer, porque nos atragantamos, pero paulatinamente pódese facer. Concordo con vosotros, e Roberto é coñecedor de primeira man que vamos a retirar esa lancha de aí. Pois eso, non sei quen foi, que non estamos, porque repito, destacar o error é o fácil, e dicir aquí, pois foi tal, e fixerono porque eu non sei que non fixo, ni me interesa. O que sí que nos interesa é retiralo e poñelo no seu espazo donde tivo o lugar do accidente, que é no entorno do ascensor de Ribadeo. Nese entorno é donde tuvo o fatídico accidente, donde morreron moitas persoas. Bueno, pois, eu non sei que non puxo aí, pero que non importa, porque o que nos importa é traballar todos en conxunto. Repito, destacar o error ou destacar o malo, que fácil é o subrayador do error, pero é mellor coller o bolígrafo do acerto e traballar todos en conxunto. Bueno, pois eso vamos a retiralo e ganaremos espacio. Eu non sei, Roberto, felicítote por introducir temas que a veces son complexos, porque non cubrimos. Eu creo moito en propoñerlle a Patrimonio e que eles tamén nos digan hasta onde podemos chegar, porque cubrir isto, eu creo que non, pero sí que é verdad que podemos poñer, que eu vino en certos sitios europeos donde ponen esa cristalera que está de acordo co entorno, pero iso eu podo propoñelo, nós podemos propoñelo, pero despois ven Patrimonio, que eu a veces defendo que se existira Patrimonio na época dos romanos pouco avanzaríamos, pois eu creo que hai que facer algo, porque hai que ganar espacio. Eso tamén é verdad, non é que temos moito onde facer cousas, pero hai que ganar espazo. A Casa de Ría, repito, non destaco o error, que eso sería o fácil, pero a Casa de Ría hai que poñerlle voluntad ás cousas. E poñerlle vontade ás cousas a veces é moi complexo, e a veces ganaste moitas críticas. O facer ou non facer nada é o fácil, poden te dicir, non se fai, pero non te vai criticar, porque está aí, vai caendo, vai olvidándose, vai apartándose, e a Casa de Ría esmoreceu por estar clausurada e á vez, pois, a ruína apropiou-se de todo. Repito, non destaco error, nin quero dicir que a cerrou, nin que eso a mí non me importa. O que vamos a facer é recuperala. E por onde empezamos? Por o espacio de todo digamos, o Monte de Santa Cruz, recuperando, desmestando, ahora rehabilitando todo o mirador, que estamos nestes momentos rehabilitando o mirador, e xa temos unha vía de negociación coa Consellería de Medio Ambiente para recuperar a Casa de Ría e tamén darlle un valor, digamos, a auga, o valor da auga, o elemento da auga. Convivindo con todo eso, Casa de Ría, medio ambiente, auga, pois eu creo que pode sumar. E vámoslo facer. Digo máis, facer un centro de interpretación donde se clausurou por simple vontade, por pouca vontade, isto non pode tampouco facerse así, de, oye, abrir, vamos a ir poñerlle 4 cuadros e xa está. No, eso non, porque eso é facer que faz. Pero facer un tema como é agora, en colaboración co GALP económicamente, e ver isto como un elemento dinamizador, eso cambia. E a Casa de Ría debemos facer igual.
Presupuestariamente, evidentemente, co Concello non pode ter aí persoal, olvídate, non dá económicamente. E aquí tampouco podemos crear un museo porque non dá económicamente. Unha sala museística, entre comillas, pero un centro de interpretación, a veces colaborando coa USC, Xunta de Galicia, pódese facer un convenio, é verdade que se viñera a Diputación tamén nos emocionaría, pero unha colaboración USC, xa non abro máis temas, USC Xunta, un convenio a 3 partes, pódese facer, e estámoslo traballando, evidentemente, só estamos coa Consellería do Mar, perdón, coa Consellería de Medio Ambiente, no tema da Casa da Ría. E sei o pensamento de Antonio Gregorio, que neso comparto con el, noutras cousas, bueno, pero neso sí que comparto con el que a Casa da Ría foi poñerlle a chave e punto. E iso é o fácil. Cando non tes proxecto, cando non tes idea, pasalle a chave e que caia todo. Iso é o fácil. Entonces, Antonio Gregorio, oye, nesto todo de acordo contigo, estamos en familia, tampouco non podo compartir todo contigo, porque senón seríamos igual, non pode ser eso. Pero neso sí, en a túa vocación de, evidentemente, de recuperar espacios, sei que o faz e sí que escoito esas cousas. En definitiva, bueno, eu creo que unha mesa redonda onde se analiza, onde se propón e onde se suma, eu creo que nós vamos a estar. E alégrome moitísimo que Farruco, que en moitas cousas tamén estou de acordo con el, noutras non podo, con Begoña, evidentemente coincido bastante máis, e con Roberto coincido en plenamente todo. Entonces, con Roberto, que para min é un profesor, é unha persona que aprendo moito del, e ele enseña moito, pois tomamos nota para facer que Ribadeo siga avanzando. Entre todos, destaco, e digo, cerro así, coller o subrayador do error, que fácil é. Sin embargo, poñer o bolígrafo con tinta para propoñer, a veces é moito máis complexo, pero se lle pon vontade, sale mellor. Moitas gracias a todos, e Alberto, non eres pesado, joder. Eres un tipo que fai moito por Ribadeo. Gracias.